chamame Rafa Mirón Sánchez, eu son o que fundei a empresa esta, Soldesín Hostelería. Hai uns anos viñamos facendo porque nos pedían amigos, camareros que estuveron con nós, axudar a montar certas partes de locales, axudar a decorarlo, distribuílos, buscarlle personal, e incluso as empresas para construir eses locales, ¿no? Por un lado, algo debemos saber cando a xente recorre a nós a pedirnos certos servicios ou axudas, e por outro lado está a nosa pasión que sentimos pola hostelería. É basicamente unha consultoría de hostelería. Está especializada e centrada principalmente en dous campos. Por un lado, a materialización e formalización de locales, de proxectos, e por outro lado, en xestións integrales de calquer negocio hostelero. Dende buscar un local aceitado, tramitacións legais para ese local, estudios de viabilidade, esas obras para concluir ese local, e incluso despois unha xestión do negocio unha vez en funcionamento. A xestión que nós chamamos integral é elevar a xerencia total do negocio con todos os servicios e actividades que isto conleva. É dicir, se o propietario do negocio, pola causa que fose, non pode facelo, nós encargámonos de xestionálo por ele. Soldesín Hostelería é por e para a hostelería.